Oxe celebrase en todo o mundo o día da enfermidade renal, unha patoloxía que sofren en maior ou menor medida case 500 persoas en toda a provincia de Lugo, boa parte deles integrados en Alcer, a Asociación para a Loita contra as Enfermidades do Ril de Lugo. O principal desta xornada é o de concienciar a poboación da importancia de cuidar o ril para ter unha boa calidade de vida. Os signos da alarma de insuficiencia renal, por desgracia, é algo que non se, non se nota. É unha enfermedade bastante silenciosa. Cando dá a cara, normalmente xa é bastante tarde. Este ano, por mor da pandemia, en Alcer farán unha campaña de información centrada nas redes sociais e protagonizada por Rili, un personaxe que ten moi claro cal é a súa función. Eu son fundamental na vida das persoas, Encárgome de filtrar o sangue, de eliminar os produtos tóxicos. Tamén me encargo de eliminar o, os medicamentos, de controlar o pH, de controlar tamén os niveis de, de minerais no sangue. Para evitar as doenzas renais, a prevención é básica. Seguir oito regras d'ouro. Controlar os niveis de azucre en sangue e a presión arterial. Non fumar nen beber, comer san e non coller peso non automedicarse, facer exercicio de xeito diario e visitar o médico de xeito regular. Se eu non funciona ben, pois eh a calidade de vida vai a disminuir, eh a persoa vai a sentir moi cansada, eh con moita posibilidade pois a a enfermidade vai a progresar, vai a precisar dun tratamento renal sustitutivo, xa que eh, se eu non funciona é incompatible coa vida. En moitos casos, rematan un trasplante, é a única solución. O embellecemento da poboación é o principal inimigo das enfermidades do río.